O nombre máis corriente meu é o Zoqueiro de Merza. Pero eu chamo Alfonso Ferri Iglesias. Era meu pai zoqueiro. Foi quen me aprendeu, foi quen me levou ás feiras, e dai seguín. Non me pesou nada. O sea, que me gustaba e vivín deso. Cando eu empecéi, e meu pai traballaba así, había que cortar a madeira, facer os cortes. Ahora cortase todo con troquel, pero daquelas era todo a man, con cuchillas. Ahora todo é con cúter, rebaixalos a man e coser as pezas. E logo clavalos nas madeiras. Levábaños a un ferreiro a botarlle uns ferros por abaixo, ferraduras lle chamaban, ou brochas, para non gastar a madeira. E cando caían, recuperaban as bicicletas e as vacas. Canto máis duraran, mellor. Traballábamos moito de encarga, e o resto na feira. Como di o refrán, falas según che vai na feira, claro. Agora todos se queixan da crisis. Que crisis hai agora, así? Pasei tantas crisis, bueno, hombre, en altos e baixos sempre, sempre. Escasear o coiro. Meu pai tiña que ir andando, ás veces hasta Lalín, para traer 2 coiros ao lombo. Estaba todo intervenido, iba todo para facerlle zapatos aos soldados. Era unha miseria naqueles tempos. Acórdome de xente que non tiña para comprar, non había. E quen dice os tocos os restos? Non. Ano 80 foi cando empezaron a vir outra clase de calzado, catiuscas e outra clase, chamaban os coreanos e eso. Parouse de vender os zocos. E un día, pois, fixenlle o cinto para un tipo. Estaba outro con ele e dixo: home, faime outro para min. E dixo: pero eu son tonto, como? Por que non mo facen cintos? E quen di cintos, pois tantas cousas. Hai aquí este é un zapato dunha vaca. Increíble. Hai anos tamén que foi isto. Era unha peste que tiñan nos pés e botabanlle aí uns líquidos. Tiñan que andar igual, pero co pé tapado. É como se fora un zapato. E tamén busquei a maneira de facelos e vendelos moitísimos. Non, porque a Elena xa, cando era así, xa andaba ao lado meu sempre. Sempre non salía do taller. Sempre cortando coiro, sempre facendo algo. Son Elena Ferro, son de Merza, en Vila de Cruces, e son zoqueira. Son zoqueira creo que desde pequeniña, xa casi desde que nací. Criei-me entre os zocos, estiven sempre con miña tía Agripina e con meu pai no taller, e a maior parte dos meus xogos e enredos eran ali. Foi unha aprendizaxe dunha forma moi natural, non? E pouco a pouco, pois iba facendo traballos pois un pouquiño máis complexos, non? Claro que cando era moi nena, pois non usaba ferramentas un pouco máis perigosas, non? Como as coitelas e así, as escondidas sí, pero diante deles, pois non. Con 11 anos, 11, 12 anos, xa era capaz de facer un zoco eu soa. Meus pais pensaban que non era un traballo que tivese moito futuro, pero a idea deles, como de calquer pai e nai, pois é que estudiase, que fixese unha carreira e que traballase de outra cousa que eles vían con máis futuro, non? Como me gustaba tanto, pois eu víalle salida. Nese momento xa facíamos máis feiras, xa salíamos a máis sitios, feiras de artesanía, de mostras, festas gastronómicas. Entonces eu vía que podía ter iso un futuro, non? Somos 3 mulleres, aínda que isto era, entre comillas, un oficio de homes, non? Está claro que, por exemplo, miña tía Agripina, que foi zoqueira toda a vida, non?
igual que noutros casos de outros zoqueiros, non? Que sempre había unha muller detrás, non? O que pasa é que sempre estaba á sombra, non? Como no caso de meu pai, sempre se decía o zoqueiro de Merza, non se decía os zoqueiros de Merza, ou a zoqueira de Merza por miña tía e o zoqueiro de Merza. O máis fácil sería que se pechase, non? Un taller de zocos a finais dos anos 70 que se empezaron a deixar de usar e a desaparecer case todos os zoqueiros. Había un rechazo moi grande, o sea, cara aos zocos, non? Porque estaba ligado directamente á pobreza, non? Eso tamén facía que a xente, o comentario que máis escoitei, non quero ver máis zocos nin pan de millo. Eso ata fai nada, ata fai 8 anos ou así, non? Bueno, tamén me sentía un pouco responsable diso, non? Pois xa que sabía o oficio, que desaparecese pois sería, vamos, sería para min, vamos, un delito. Isto non foi de un día para outro que me levantei e dixen vou facer zocos de cores, non. Empecé a facer cambios nos zocos tradicionais, respetando sempre as súas principais características que sexan quentes e que non pasen a auga. Cambiarlle pois a forma da madeira, porque a pisada tamén cambiou, non? Antes a xente no campo pois pisaba sempre terreo mullido, erva, terra, estrume, entonces non necesitaban tanta inclinación, non? Agora pisamos sempre terreo duro, asfalto, cemento, baldosa, e a forma de camiñar tamén cambiou, entonces para que non tiren tanto do talón ao camiñar, pois había que levantar un pouquiño máis esa madeira. Foron 15 anos de moitas probas, erros e insistencia, sobre todo, non? Pois case foi o traballo máis importante que puiden facer, non? Na miña vida. Non vou facer outro máis importante que ise, que conseguir reactivar un oficio. O traballo de zoqueira, bueno, é un pouco amplio porque abarco, claro, un pouco todo, pois a organización do taller, a investigación, buscar cousas novas, tanto sexa pois de materiais, de formas, bueno, investigar, todo iso. Atender sempre moito as demandas da xente, non? E despois tamén as redes sociais. Que os zocos estén nas pasarelas, pois igual de bonito, non? Que dis, jolín, mira, si pensas en fai 20 anos ou 30 anos, algo que estaba a punto de desaparecer e de morrer, e que agora poidan estar nos pés de calquer persoa, pois iso é moi bonito. Dignificar, non? Un calzado que protexeu a moitísima xente e sobre todo a xente humilde do rural. Pois eu augurolle un futuro moi bo oficio de zoqueira, porque é de aquí para adiante, ven xente detrás que pode ser un medio de vida para esa xente, igual que o é para min e para a miña familia.